Bueno, tremendo. Tremendo tamén, atención, o consumo de droga, que en España está en máximos históricos. Os últimos datos do Ministerio de Sanidade, de verdade que non deixan lugar a dúbidas, mirade porque o 13% de persoas entre os 15 e os 64 anos consome cocaína nos últimos meses. É o dato máis alto rexistrado na serie histórica. Pero que, ademais, o 40% das persoas que consomen algún tipo de droga di que fan un policonsumo, é dicir, consomen máis dunha sustancia ao mesmo tempo, cocaína, éxtases, metanfetaminas e todas as variedades. En fin, e o problema é que esta coca, esta metanfetamina, este éxtase, tense que vender nalgún sitio, Rocío. Iso pasa moitas veces ás portas da nosa propia casa. É a problemática que teñen os veciños de moitos puntos do país. E hoxe imos escoitar o que sinten os veciños e comerciantes da Praza do Toural en Santiago de Compostela. Xa sabedes, esa praza en pleno casco histórico, e dinos a xente pois que ten ali os negocios e que vive ali, que teñen un grupo de indixentes que adoitan estar ali sempre, día e noite, case sempre son os mesmos, están sentados dentro dos seus portais ou as portas dos seus negocios, onde lles ouriñan, lles vomitan e tamén se sentan a beber e a consumir sustancias estupefacientes. Din os veciños dali que cando están baixo os efectos destas sustancias que se poñen ata agresivos. Mismamente o xoves pasado houve ali unha gran pelexa entre varios deses indixentes e que tiveron que ir a afastar varias dotacións da policía. Dende logo, veciñanza e comerciantes están que non poden máis. Non todos son iguales, pero si hai unha serie deles que son moi conflictivos, que desde a primeira hora da mañán empezan a beber ou a outras cousas peores, según van pasando as horas, cada vez o nivel de enfrentamento entre eles, de enfrentamentos que a xente tal, vai a máis, a máis, a máis. Hai peleas porque, digamos, hai varios clanes, non? Cando veñen oitos de fora máis agresivos, pois entonces empeza a trifulca, empezan as peleas entre uns, entre outros, robaches, que si isto, que si outro, bueno, cousas deles. Onde se coloca normalmente? Nos dous primeiros arcos, cando fai bo tempo hacia aquí e cando fai mal tempo mirando hacia a parede da casa. E é unha situación que se leva estendendo ao longo de moitísimos anos. A determinadas horas pois se ve que se xuntan aquí e cando ven xente que non está no seu momento bon, pois poden desencadenar problemas e poden desencadenar liortas entre eles. Póñense violentos frecuentemente. Si beben, si están bebiendo constantemente. Ellos les suministra el supermercado la bebida, que también tienen todos los días broncas con ellos. En xeral, o que están aquí é consumindo alcohol. E temos o supermercado que facilítalles, pola súa proximidade, a adquisición de bebidas alcohólicas. A veces veñen en unhas condicións que hasta se dá medo, que caigan, tropecen, se golpeen e poida pasar algo, entendes? Más ou menos eu teño unha relación, digamos, de trato e amistad con eles, porque é a única maneira de que funcione más ou menos bien. Hai veces que ya se pasan de la raya cuando ya están fuera de tono. Bueno, es una cuestión que lleva ya 20 años o 30. El problema está en que están siempre. No es que estén un poquito, es que están siempre. No hay relación. Siempre es... Evitarlos. Claro, no puedes decirles nada ni hacerles nada, porque si no te pueden ellos denunciar a ti, tú tienes que pagar. Dicen que non queren axuda, que non queren. Algúns que xa non queren saber nada, que queren vivir súa vida, que non queren nada. Non hai ningunha solución porque non lle podes chamar a atención, que senón ainda se poñen peor. A policía ven a local e a nacional de vez en cando, pero tampouco solucionan nada, salvo que se estén pegando, non toman ningún tipo de resolución sobre o tema. É un problema que se estende no tempo, pero claro que a todos os veciños e comerciantes que están aquí de arredor, perxudicalles. Isto hai que darlle unha solución, pero dende outro punto de vista social. Se ha hecho reuniones con policía municipal y bueno, sí, dicen que no se puede hacer nada. Si 5 cuerpos de seguridad no pueden resolucionar nada, yo no lo voy a solucionar, desde luego.